As malas mulleres, de Marilar Aleixandre. Marilar Aleixandre nada en Madrid en 1947 é unha escritora, poeta, traductora e bióloga que desenvolveu a maior parte da súa vida e carreira en Galicia, onde viviu dende 1973. É membro da Real Academia Galega e unha das voces máis destacadas da literatura galega contemporánea. Licenciada en Bioloxía pola Universidade Complutense de Madrid, trasladouse a Galicia tras obter unha cátedra de instituto. Foi profesora de Bioloxía no ensino secundario e na Universidade de Santiago de Compostela, onde impartiu didáctica das ciencias. Comprometida co feminismo e coa defensa da lingua galega, participou en movementos veciñais e na loita clandestina contra a ditadura franquista. Foi presidenta da Asociación Veciñal do Barrio do Calvario, en Vigo, e integrante da primeira Asociación Feminista Galega. A súa traxectoria literaria comezou coa literatura infantil, sendo finalista do Premio Merlín en 1986 e 1987. Na literatura para as persoas adultas destacan obras como Teoría do caos, que recibiu o Premio Xerais en 2001, Mudanzas, que recibiu o Premio da Poesía Caixanova en 2006, e As malas mulleres, que recibiu o Premio Blanco Amor de Novela en 2020 e o Premio Nacional de Narrativa en 2022. As malas mulleres é unha obra teatral. Esta peza representa un diálogo ficticio entre mulleres históricas que foron condenadas ou marxinadas pola sociedade. Por exemplo, Juana de Vega, Concepción Arenal. A través desta conversa entre o pasado e unha nena, a obra reflexiona sobre o papel da muller na historia, as inxustizas que sufriron e a necesidade de recuperar as súas voces silenciadas. É unha obra reivindicativa que busca devolverlles a dignidade e o protagonismo ás mulleres que foron consideradas malas simplemente por seren libres ou diferentes.